O BNG de Boiro vai a contar este xoves cunha charla crítico-informativa sobre a Vespa Velutina. Dende a Formación Nacionalista indicaron que se trata dun problema sen solucionar e criticaron a Xunta de Galicia polas ineficientes políticas levadas a cabo durante estes anos. Un grave problema sen coordinación é lamentable, así sinalou o BNG de Boiro a problemática presente da Vespa Velutina na nosa comunidade. Por este motivo, os nacionalistas ofrecerán este mesmo xoves no Centro Social de Boiro ás 9 da noite unhas charlas informativas e críticas para concienciar a veciñanza sobre este problema. O membro do BNG boirense, Carlos Sansuar, trasladou varios dos aspectos que se tratarán nela. Entendemos que é un grande problema que está sin solucionar por parte da Xunta, por parte de, xa non só da Xunta, sino das administracións do Estado, e este xoves pois vamos a facer un acto pois informativo e á vez tamén criticar as políticas que se están levando a cabo para solucionar este problema. Vais emitir un documental dun veciño de aquí de Boiro, de Daniel Vázquez, que é o director, durará sobre 15 minutos, un documental que introducirá a temática, estará despois presentando o acto Raquel Suárez, falará Manolo Domínguez, que é un biólogo e divulgador científico que ten moita, pois, moita reputación entre o mundo medioambiental, no mundo do ecologismo, membro da ADEGA, membro do BNG, e despois tamén falará o noso deputado no Parlamento Galego, Mini, Xosé Luís Rivas. Da mesma forma, Carlos Sansuar sinalou que se trata dun problema con falta de coordinación e eficiencia por parte da Xunta e do Estado español, e indicou igualmente que xa vén de atrás e que non existen protocolos nin solucións, polo que tildou a situación de gravísima. Esta praga empezou a estenderse en Francia, no, sobre 2004, é unha especie, é un insecto que vén de Asia. En Francia, desde o primeiro momento, viron o problema. Todas as administracións francesas, xunto coas universidades, empezaron a facer protocolos e investigación para erradicar isto. Aquí, no Estado español, aquí despois tamén no noso país, estamos no 2019 e non temos nin protocolos, nin coordinación, nin nada. É lamentable. O ano pasado, o presidente da Xunta, aínda houve que escoitalo dicir que habería que ir pensando en convivir con un bicho que, evidentemente, como todos saberedes, pode acabar cas abellas autóctonas, co que iso significa, co que dependemos das abellas. Por último, o membro do BNG de Boiro considerou que existe moita preocupación no mundo rural pola súa peligrosidade e non descartou que se trate dun problema que oculte certos intereses. E claro, é como outros casos que ocurren de desastres medioambientais e des problemas medioambientais. Xa, é para empezar a pensar que hai intereses por detrás, que hai intereses en que realmente os pequenos apicultores, a xente particular, pois que quede sin abellas.